Bos días, amigas miñas, todas xuntas aquí estamos. Vamos hoxe a regueifar polo caldo e mais os callos. Ai, o importante do caldo non son só os ingredientes, senón cando á tardiña nos xuntamos os parentes. Cando a avoa fai os callos, sei que vai ser un bo día. Chego eu do instituto e che toda unha alegría. A min gústame o caldiño, sempre que estou preto dele, non me podo resistir, que hoxe vou a recendere. Hoxe estamos de festiña, imos darlle gusto ao corpo, imos tomar uns calliños, que con iso sempre gozo. Cando facemos o caldo non é polo apetito, ai, senón porque despois lle botamos un chupito. Sexa feira ou semana, aquí todo sempre encaixa. Ai, é como na regueifa, os callos sempre me baixan. Eu non quero os calliños, nin que me manden comelos, o caldo coas pataquiñas son mellor que os cugumelos. Se queres comer os callos, vai comelos á taberna, que alí está Paulino bailando unha muiñeira. Ai, que rico está o caldo con un pouquiño de viño antes de comer os callos nunha tarde de domingo. Cando foi o aniversario, sorprendín aos meus amigos no canto dunha tarta, dinlle a todos uns calliños. Os callos son che de vellos, non debían existir, o caldo é o futuro, non me podo resistir. Ai, eu non che son de caldos, xa mo dixo miña avoa, os que toman un caldiño levan unha tunda boa. Por moito que vos digades que os callos son mellores, deixadevos de parvadas, non teñen comparación, eh. Imos dar a despedida, todas xuntas aquí estamos, imos dar a despedida cunha tapiña de callos. Imos dar a despedida cun bo platiño de caldo, todos xuntos pola noite e despois regueifando. Vitoria! E daquela que callos.